Ola a todos, hoxe imos a comezar cun novo tema, en concreto o tema número 1 e o cal se ven a titular, como vedes na diapositiva, a expansión das revolucións liberais e o nacionalismo e, por tanto, a conquista dos dereitos individuais e tamén dos dereitos colectivos. Basicamente o que imos a ver neste tema é comprender como a Revolución Francesa e o seu último hálito, ese imperio napoleónico, acabou trastocando o orden natural do antigo régimen que existía durante séculos en Europa. Imos a comprender como, a través principalmente de dúas estrategias, de dúas avanzadillas, de dous proxectos novos, que vai ser, por un lado, o liberalismo, é dicir, esas ideas da ilustración levadas á práctica, e, por outro lado, o nacionalismo, esa idea de que en un país reside unha nación e, polo tanto, hai unha soberanía nacional, e o que nos levaba a esa idea de democracia, de votación conxunta. Quen é o que ten o poder nese país? Pois a nación. Que é a nación? Pois, en principio, ou o pobo ou quen sexa. Entonces, estes dous proxectos, o liberalismo máis o nacionalismo, serán os que pouco a pouco vayan avanzando na historia, destrozando ou reciclando todas as ideas absolutistas que viñan dende antes da Revolución Francesa e acabaránse instalando os primeiros estados que nos coñecemos como liberais e que son o embrión, o antecedente do que a día de hoxe temos nas nosas democracias máis contemporáneas e de estado de benestar. Unha vez sabemos isto, imos comenzar co apartado número 1, que se titula A Europa da Restauración. Para encontrar no título a restauración é que se ten que recompoñer algo. No anterior tema quedámonos en concreto coas guerras napoleónicas e, para ser máis precisos, coa derrota de Napoleón en Waterloo, actual Bélgica, e polo tanto co fin do Imperio Napoleónico e o exilio deste personaje, Napoleón. Entón, aquí o término restauración ven a indicar, ven a significar a volta ao pasado. E cal é o pasado? O antigo réximen. É dicir, os gañadores das guerras napoleónicas, principalmente Rusia, Prusia, que non son o mismo, Austria e Reino Unido, van a aliarse entre eles para poñerse en común e retornar a ese antigo régimen e, polo tanto, a instalación de novo desa sociedade estamental e a reinstalación, ou máis ben reposición, de todos eses monarcas absolutos que Napoleón fora capaz de expulsar do seu territorio. Por exemplo, en España imos volver a encontrarnos cunha monarquía absoluta. Mesmo en Francia, que deixará de ser unha monarquía coa decapitación de Luís XVI, volve a ser unha monarquía absoluta baixo o nome dun novo rei que é Luís XVIII. Ou, por poñer outro exemplo, o Reino das Dúas Sicilias, que sería a parte sur do que aínda nesta época non era Italia. Entón, estes 4 países que son os vitoriosos e que mencionei antes, Rusia, Reino Unido, Prusia e Austria, van implementar toda unha serie de medidas que son as que nos devolverán a ese pasado que eles consideraban o máis apropiado. Un pasado o cal en primeiro lugar buscaban para manter un equilibrio de poder e que de novo non volvese a estallar unha guerra. Esta fase vai a ser coñecida ou vai ser interpretar como un inicio de relacións diplomáticas internacionais para evitar que volva a pasar o que aconteceu fai pouquiños anos, que dende 1804 hasta 1815, máis de 10 anos, tivemos continuas guerras intestinas entre toda Europa. Esta nova restauración monárquica o que vai a buscar dende un principio é que estos países gañadores teñan un equilibrio de poder entre eles, sexan tan poderosos entre eles que ningún deles se atreva a atacar o outro e, polo tanto, non escale nunha guerra de magnitudes europeas. Bien, as medidas que implementaron para lograr isto, en primeiro lugar van a abolir todas as constitucións que Napoleón impuxera en Europa. Lembremos que Napoleón, coa súa expansión imperial, modificara e cambiara e incluso creara unha nova Europa ao seu gusto.
E a cada país que conquistaba, por exemplo en España, creoulle unha constitución. Neste caso, para España creoulle no 1808 a Constitución de Bayona, que non ten maior importancia aquí, pero queda como dato anecdótico. Ao mesmo tempo, imos empezar a encontrar como os países van a preferir comezar a organizarse en congresos internacionais para que fomentar de novo esa diplomacia que dixen antes e intentar resolver os problemas xa non só a base de conflitos militares, é dicir, a golpes, sino con palabras, con embaixadores, con enviados e con trato e con convencemento, é dicir, a través da negociación. E para esa negociación necesitamos, como dixen antes, o equilibrio de poder. E, ao mesmo tempo, fundamental, a parte de abolir as constitucións, é necesario recolocar aos antigos reis nos seus antigos territorios basándonos no dereito de legitimidade. Que este dereito de legitimidade? En teoría, a monarquía absoluta era de origen divino, entonces o pueblo, a soberanía nacional, non pode decidir quen vai ser o seu presidente ou quen vai ser o seu rei, sino que eso é cuestión de Dios. Así que volven aos seus antigos tronos os antigos reis, sempre cando non foran asesinados. Bien, continuamos. Estes dous últimos puntos, a organización por congresos internacionais e as alianzas entre monarquías para, volver a recolocar a eses antigos reis e dous, intentar eliminar calquera brote das ideas liberais que pudese volver a ocurrir en Francia ou en calquer outro territorio, vai a culminar cun un congreso, o que nos imos coñecer como o Congreso de Viena, que vai ter como promotor principal o país de Austria, e vais a dar entre o 1814, antes de que terminan as guerras napoleónicas, e o 1815. E o seu principal objetivo vai ser reformular por completo e de novo as fronteiras de Europa. Para que? Para de novo lograr este equilibrio de poder tan ansiado e a través de dous principios, de dous fins, de dous obxectivos finais, que vai ser, por un lado, a estabilidade entre os países, principalmente os gañadores, e, polo tanto, os máis poderosos, e logo a cooperación entre estes para evitar a toda costa calquera guerra de magnitudes tan grandes como as que víramos nas guerras napoleónicas. Para lograr isto, vaise levar a cabo principalmente tres medidas. En primeiro lugar, restituir a Francia as súas fronteiras orixinais. É dicir, non quitarlle máis do que realmente tiña antes. Por qué? Porque sempre vai existir nesta época o medo de que Francia volva a ter esas aspiracións imperialistas, se volva a convertir nun imperio e volvamos ás andainas de antes. De feito, por esa mesma razón, Napoleón non foi axusticiado e executado, senón que foi exiliado por causas de saúde, 6 anos despois morrería, pero en ningún momento se intentou executar. Por qué? Porque sabía que era unha figura tan popular que se axusticiaba, posiblemente se crease outro imperio francés como rexeitamento a ese asesinato. De igual maneira, moi importante, os tres países máis importantes da Europa continental, Rusia, Prusia e Austria, neste caso non meto o Reino Unido porque non é continental, é unha illa, vanse repartir de forma equitativa, dunha forma equilibrada, os territorios. Como, por exemplo, vedes nesta imagen de aquí, máis ou menos empezan a comerse. Rusia comese parte de Polonia, o Imperio Austríaco comese boa parte de Italia, parte da actual Grecia, etc., etc., e Prusia parte do que nun futuro vai ser Alemanha. Por que de forma equilibrada? De novo, para que iso que dixen antes. Ningún destes países sexa máis poderoso que o resto e, polo tanto, ningún teña valentía de empezar de novo esas aspiracións de expansión e de conquista que escalasen unha guerra. E, por último, de igual maneira, para evitar estas guerras, vanse crear os chamados estados tapón, principalmente ao rededor de Francia, que van ser utilizados para aislala por completo, pero tamén ao redor de Austria, de Prusia e de Rusia. Pero, antes de seguir, hai que entender que son os estados tapón. Pois, como o seu propio nome indica, sirven como para taponar algo, pero que o que queremos taponar? Pois calquera conflito, calquera indicio de rifirrafe e de escalada nunha guerra. Entonces, un estado tapón non ven a ser máis que un país
independiente que se vai asegurar a súa independencia, pero de maneira artificial, que por tanto vai ser un país pequeno e sin moito poder, e polo tanto sin moita influencia, e que en todo momento ten que asegurarse a súa neutralidade, que non vai nin a apoiar a un, nin a apoiar a outro país, nin moito menos iniciar unha política de expansión imperial. Entonces, estes países tapóns vanse a colocar en torno rodeando a estes países de maior influencia. Para que? Para evitar que en todo momento se poidan as súas fronteiras choquen entre elas, entonces que haya máis posibilidades dunha guerra, e polo tanto dun conflito que escale, pero nadie quere entrar nunha guerra desas magnitudes. Así que a través da cooperación creamos estes estados tapón para evitar colisionar nun futuro entre nós. Bien, se continuamos, chegamos a parte final deste Congreso de Viena, que para lograr implementar estas tres medidas, estas tres reformas, como en calquera outra reforma política, sempre necesitas un brazo armado, un brazo disuasorio, un brazo militar que che permita levar incluso a través da forza as túas ideas. Neste caso serán a través da coñecida Santa Alianza. A Santa Alianza que será? Pois simplemente unha coalición, unha alianza, como o seu nome indica, entre tres países, Austria, Rusia e Prusia, que tiñan como fin defender o origen divino do monarca e, polo tanto, o absolutismo. Así pois, calquera brote de ideas revolucionarias, dicir, onde se defendera a separación de poderes, a igualdade ante a lei e a soberanía nacional, contrarias ao absolutismo, pois estes tres países formarían equipo para, basicamente, barrer por completo e ir en contra desas novo brote ou dese novo país no que triunfaran as ideas liberais. Pero aquí hai algo curioso, porque, por exemplo, o Reino Unido, que tamén foi un dos gañadores, de feito, un dos principais gañadores das guerras napoleónicas, por que non está dentro? Pois porque o Reino Unido en ningún momento era absolutista. Recordemos que xa dende o 1690 era unha monarquía parlamentaria. E como tal, a él non lle interesaba o absolutismo e quedou fora desta alianza. Pero a cal sí que se uneu foi a chamada cuádruple alianza, que ven a ser unha alianza moi similar na cal son os tres anteriores, mais agora sí, Reino Unido, e o seu obxectivo xa non era defender o absolutismo, senón defender que ningún Estado redistribuíra, recolocase e reformulase de novo as fronteiras que se estaban fixando no Congreso de Viena. E de igual maneira, comprometíanse estes 4 países a manter no trono francés a Luís XVIII. Para que? Para de novo evitar que en Francia se producise un imperio napoleónico, que Napoleón volvese ou que fose outro militar de fama, etc, etc. De feito, isto vai a provocar que, anos despois, no 1818, Francia tamén se une e se forme a quíntuple alianza. Entón, con estes dous brazos armados, intentarase, en primeiro lugar, o que xa dixemos nun principio, será o principio máis importante do Congreso de Viena, que é lograr unha estabilidade, un equilibrio e, polo tanto, unha paz en Europa logo de máis de 10 anos de guerras napoleónicas. Pero, evidentemente, non todo o Congreso de Viena foron reformas positivas, senón que tamén tiveron as súas reformas consecuencias negativas. As principais que nos imos a encontrar é que estas novas fronteiras que se van a realizar en esta nova reestructuración de Europa, creando novos países, só se van a facer tendo en conta as aspiracións políticas e imperialistas destes tres países, Rusia, Prusia e Austria, pero en ningún momento tendo en conta as novas ideas que estaban xurdindo xa dentro do século XIX, principalmente as ideas nacionalistas. É dicir, esa idea de que somos unha nación porque compartimos unha lingua, unha cultura, unha historia, etc, etc. E isto provocou que moitas destas nacións quedasen divididas en diferentes países. As principais afectadas van ser Polonia, que vai ser absorbida por Rusia, Alemanha, que vai quedar como unha especie de Frankenstein entre Prusia, o Reino Unido, os Países Baixos, Austria e os estados alemáns independentes, ou Italia, que tampouco existía por esta época, e de novo vai estar constituída
dividida, por así dicirlo, esta nación italiana en outros países como o Vaticano, o Reino das Dúas Sicilias, o Reino de Piemonte e Cerdeña, etc. etc. Isto provocará ao longo do século XIX diferentes períodos de unificación e conflictos que acabarán destrozando este statu quo, este contexto de, ou máis ben esta intención de equilibrio político, porque basicamente cada nación vai querer o seu país e isto vai levar ao conflicto bélico, ao conflicto militar. E de igual maneira, outra das razóns da ruptura deste equilibrio de poder van a ser o triunfo das ideas liberais. É dicir, dende a Revolución Francesa, estas ideas calaran ben fondo na sociedade europea e aínda que avanzarán paseniñamente, é dicir, moi despacio, moi pouquiño a pouco, a medida que vai avanzando o século XIX, por medio de revolucións agora xa non francesas, sino en diferentes países, como vai ser a Revolución Alemana, a Revolución Italiana ou as mesmas revolucións que vimos encontrarnos en España, iremos pouco a pouco tendo agora xa non só unha España absolutista, sino unha Europa absolutista, sino cada vez unha Europa máis liberal. Entonces, ata aquí o apartado de hoxe, o apartado número 1 do noso tema número 1, e vémonos na próxima. Chao, chao.